¿Qué pasa? ¡Paramos, Superman! Frankenstein, Stanislavski. Onda, onda, De volta, Es que seguirme a tope. Mira, ole, qué bonito, ole. Cosas que pasó. ¿Qué pasó? Gracias, Mari Carmen, Felisa, Paquita. Mantequilla, Maxia, tau. Esto parece un bogavante máis que unha cigala. Tau. Xa está, Javi, xa fixen o que tiña pensado. Estou preparando un reto para o máis galego que hoxe imos facer historia. Isto, minucia. Ai, soy minero, la. Diga. ¿Sí? ¡Empate! Así que 2 puntillos por aquí, 2 puntillos por acá. Celebración, alegría. Para Steinen, Frankfurt, Salchichen, Strugenbach. A ver a que hai recoller as que quedan porque se non van a poder ser. 2 e 2. E agora imos ao xogo tradicional. Comeza o reto do galego. Estamos aquí rodeados por xente nova, xente máis nova. Non existe. E non existe. Estamos equivocados. Estamos equivocados. Bueno, amigos, a continuación vimos con un tema que dice así. Suavemente. Mira, aquí ya salimos los dos, ¿ves? Para. Manolo, perdona, Bayona, ¿por dónde queda? 1, 2, 3. Mira qué xénero, mira, está vivo ainda, mira, está vivo. Levo así, envolvo yo para regalo. Deixáronme plantado. Ya teño o reto preparado. Da vida. Tal vez. No. Porque non teño medo a nada. Porque son un tipo aventureiro. Oxe, boas tardes, que tal, amigos? Carla Bruni, Sarkozy, Sina, le petit suisse en croissant. Da terra do mar, do aire do ceo, tipo de sel, o máis galego, tiquere. Pi. Máis galego, casi o teño. Sobrao, mira. Cogiendo nota, cuidado. Teño unha idea moi interesante. Corzo. Cámara. Chama a Javi, por favor. Deixa. Chama. Rafa Durán.